Non é necesario correr para chegar a tempo, o todo o contrario, non? Esta é a idea que a carreira Pole Freno quere transmitir a todos os veciños de Pontevedra. Por terceiro ano consecutivo, este circuito de carreiras volve á cidade, porque correr salva vidas. Nuestro reto era saltar más allá de las pantallas, llegar a la calle y llegar al ciudadano, porque pensamos que realmente como más se cala un mensaje es con experiencias, experiencias como en este caso esta de participar en una carrera en la que es una fiesta del deporte, una fiesta de los ciudadanos, pero es una fiesta también para la concienciación sobre la seguridad vial. Esta cita é fundamental en Pontevedra porque, segundo os organizadores, a cidade é xa un referente en seguridade viaria. Pontevedra es una ciudad ejemplo, una ciudad a seguir en torno a todas las medidas tomadas en torno a la seguridad vial. Creo que llevan años demostrando el compromiso que la ciudad tiene con la seguridad vial y tomando medidas que ayudan a que esto sea una realidad. Y, como no, Ponle Freno quería estar aquí y quería colaborar también con la ciudad y hacer una asociación entre ambos. O principal obxectivo deste evento é recadar fondos para as vítimas dos accidentes de tráfico e concienciar a cidadanía das consecuencias que supón incumprir as normas de seguridade viaria. Por iso, o diñeiro recadado irá destinado á Fundación Amizade. Esa parte de concienciación e logo na parte un pouco máis de atención ás propias vítimas de accidentes de circulación, pois intentamos poñer en marcha servizos de promoción da autonomía persoal, non? Como pode ser pois, bueno, a parte do servicio de psicología que intentamos tamén ofrecer a precios reducidos para as persoas vítimas de accidentes de circulación, que tamén, bueno, a parte psicolóxica tamén é importante, pois un de rehabilitación e fisioterapia, que é o mantemento físico importante para promover e fomentar a autonomía persoal. Tamén intentamos, pois, buscar financiamento para que estas sesións, pois, podan ser a un precio reducido. A proba levarase a cabo o vindeiro 29 de xuño. A saída tanto da de 5 km como da de 10 será na avenida de Montero Ríos ás 9:30. Ademais, tamén están programadas carreiras infantís. O prezo da inscripción é de 5 euros e poden realizarse na páxina web de Ponle Freno.